los libriños. Traigo un... Bueno, libriño uno, libriño, uno, libriño, ¿eh? Mira, traigo un libro para adultos y otro para todo mundo, ¿no? Venga. O de adultos a este no se puede llevar a praia porque te enterras y no te dan sacado de ahí nunca más, ¿no? Es un libro que recolle una historia da música en Galicia dendo ano 1952 ata o 2018. Fixo a Fernando Fernández Rego. Mira, este libro trae tantas anécdotas, ¿no? A xente que revise, claro, todo o mundo vai a topar cousas coñecidas porque ata a actualidade. Están dende os grupos máis underground, os selos máis raros que hai hoxe en día ou tal, ata pois, os inicios da música. Están as orquestras, por exemplo. Claro, está... digamos que é como un paseo, un percorrido polo pasado e o presente da música galega, ¿no? Mira, hai cousas tan bonitas, por exemplo, fan un homenaxe moi interesante ás mulleres que están moi invisibilizadas, ¿no? Ana Quiro, por exemplo, foi unha muller que no seu día foi pioneira na música yeye, ¿no? Que me dices? Sí, o mellor trascendeu máis despois, pois, cando fixo máis folclore, música popular en galego, pero ela era, facía música yeye. Por exemplo, recolle moi ben os grupos beat que houbo en Galicia, ¿no? Los Murciélagos de Ourense, os de Los Ben Posta, hubo un que se chamaban Los Póster, que eran tamén deste tal, que despois mudaron o nome a Nueva Democracia e tiveron moitos problemas ca Garda Civil porque pensaban que era canción protesta, non, e non era. Cando non era así, non? Claro. Rescata unha muller desa época que se chamaba Menchu, que foi con 16 anos ela xunto a Rafael a participar no Festival da Canción de Benidorm e que despois non puido continuar porque a familia non lle deixou porque era moi nova. Bueno, desde logo... Hai historias preciosas. Historias preciosas e, ademais, moi desconhecidas ao mellor para moitos de nós. Pois é unha boa lectura de verán, ainda que non sexa para levar a praia. Bueno, máis cosas. Traesnos, como dicías, neste caso un libro para o público quizá máis novo, non? Sí, é para todo o mundo. Mira, chámase Aprende Banda Deseñada con Fiz, o neno máis...